E se mirades para aquí detrás de vos, se mirades aquí detrás de vos, as laxes son moito máis finas. Pero se mirades para atrás, para enriba de nós, vedes que os bloques son moito máis grandes, non? Todos eses bloques que vedes aí en baixo caeron desta parte. De maneira que, cando fixeron este paseo, dixenlles eu, estades facendo o paseo no sitio máis perigoso que hai. Tiña que ser do outro lado ou quedar máis alá, pero non. Era un político. Pois ali se fai por aquí, todos os anos se rompe unha, dúas ou tres veces. Ven o río, cando cae moita auga, destrue isto, ou ven cando rebordan os canais de auga que hai por ala arriba, tamén caen para aquí abaixo e destrúese, non? É unha cousa bastante frecuente, non? De maneira que cando chove moito non conviña estar aquí, non? Bueno, o único que foi feito pola auga son unhas marmitas que agora están, como está a marea alta, non se ven. E depois ali a pé onde cae a cascada na fervenza, que hai unha poza que ten uns 10 metros de profundidade, non? Pero o demais é todo estruturas que se fixeron no interior da terra e que ao chegar a parte alta pois teñen este aspecto, non, que vemos. Hai tempo o camiño, en 1834, o camiño que viña para Muros, pasaba por aquí, que era o sitio máis estreito, pasaría nunha barca do outro lado, pero cando hai unha tormenta, non sei se sabedes quen é Guillermo Schultz, que foi o que fixo o primeiro mapa xeolóxico de Galicia e tamén de Asturias, non? Que era un enxeñero de minas alemán. Entón el narra nos seus cadernos de viaxe cando chegou aquí e tiña tal forza o río que non foi capaz de pasar da lá e volveu e subiu por lá arriba para poder atravesar os Xallas, non? Para chegar máis alá, non? É unha cousa que cando hai inverno que cae moita máis auga, isto é unha merda, non? Prácticamente caudal ecolóxico, non? E cando cae moita máis auga aquí non poderíamos estar, porque todo isto está cheo de auga, isto está lambendo aí, os remuiños están lambendo isto, non? Unha cousa peligrosa, non? Pois non sei de que falar máis mal. Alguna duda? Cal sería o fondo aquí? 12 metros. Ali, e aquí? E aquí, cando vais a marea, ves? Non debe haber máis dun metro. Non, está alta. Bueno, de acordo. Pois eu teño visto, pero, bueno, o mellor que son vello e, claro, a 3 milímetros ano. Non. Eu penso que está alta, pero se tens que está baixa, ou al revés, está baixa, non sei, non. Pero non sempre ten o mesmo nivel, a marea. Pode ser unha marea parcial, é verdade. Isto veces que non